Mentres no Concello da Lama levan unha semana sen iluminación pública como consecuencia dunha treboada rexistrada na zona. Os raios estragaron máis dun cento de farois e dende entón os veciños sofren as consecuencias dun apagamento que din urxe solucionar. Dende hai unha semana na Lama están sen iluminación pública. Os raios da forte treboada que caeu na zona estragaron máis dun cento de farois e deixaron os veciños a escuras. Unha tormenta bastante grande que desde ese día, pues la verdad que esta calle está sin iluminación. Sí, desde que foi a tormenta non hai luz ninguna, pasamos por aí e tal, pero non hai luz. Despois da tormenta quedamos aquí sin luz pública. Tivemos bastante tempo pola primeira calle, xusto pola rúa do hotel, e agora está esta calle sin luz. Creo que caeu no poste de Movistar, polo que teño entendido. Afectou a varias casas e, de feito, luz pública iso non teñen, cobertura Movistar pouca ou casi nada. Os veciños están desexando que arranxen unha avería que afecta o seu día a día. Senten inseguridade ao camiñar e circular polas zonas afectadas, máis nestes días de temporal con menos horas de luz. Porque a hora de noite é ás 6:30, 7, entón ao final son moitas horas sin luz pública. E que eras uno, eso a xente maior dalle moito medo. Temas de rapaces cando veñen do instituto ou de actividades extraescolares, todo, xente maior, condutores, todo influye. De noite aquí sin luz acojona un pouco. Os servicios son esenciales, sobre todo para a xente maior que vai de noite pola calle non mira nada, pode tropezar, pode cair, sempre hai algún problema. Os técnicos municipais e a empresa encargada do mantemento xa traballan na reparación dos farois. Que se poñan porque estas zoas rurais, se as deixamos xa sin eses mínimos servizos, xa pois vai nos costar máis ir adiante ainda. El por qué no se arregla, non lo sé, pero sí que afecta bastante. Para o Concello restablecer o antes posible este servizo esencial é unha prioridade para garantir a seguridade dos veciños. Porén, polo de agora, en Santana, Antas, o Cotiño e na zona centro seguen sen iluminación pública.